Carmela Silva anunciou esta mañá que a Deputación participará nunha nova edición de Farway. Para elo, a institución provincial contará cun stand propio no que baixo o concepto de camiño experimental fará fincapé nos sectores da gastronomía e o enoturismo. O noso obxectivo con esta actuación é colaborar co sector implicado no camiño, tanto privado como público, na labor de promoción e dinamización turística deste recurso que é un recurso de primeira orde. Por iso habilitamos un espacio no noso stand gratuito para que poidan usar como centro de reunións ou citas no marco da feria o sector da provincia de Pontevedra. A presentación da campaña promocional deste ano, Fame de Experiencias, terá lugar o luns ás 12:30 da mañá e estará guiada polo actor Rubén Ríos. Co-protagonista do documental Camiños de Irmandade, e que ademais vai a poñer o punto nunha cuestión que tratamos sempre na Mesa do Camiño, que é o traballo por un camiño inclusivo, por unha ruta segura e accesible para que calquera persoa, independentemente das limitacións físicas ou intelectuais, poida vivir esta experiencia única. A presidenta mostrouse entusiasmada co feito de que a Deputación participe neste fórum internacional, pero asegurou que é un gran reto para todos. Para nós é un grande reto estar nesta feria, neste Fairway, porque, dende logo, o reto do Xacobeo 21 ten que ser un reto de toda Galicia. A Deputación de Pontevedra ten que estar comprometida con ese grande reto. O Goberno provincial quere seguir traballando no fomento das 5 rutas do Camiño de Santiago que atravesan a provincia, e con este evento esperan que Pontevedra siga sendo un referente no sector do turismo.